Agullas góticas pinchan algodóns de nube. O fondo é de bosques de carbón. É sexual o fume que sae das bocas tapadas con bufanda. A biblioteca contráese. Pasou a morte o tempo xusto para sentir a caricia detrás das orellas. Lonxe, as barcazas bourean sobre as augas sucias onde afunde o século. Esta é outra estampa de viaxe, neste caso maltesa. Lost in St. Julian's. É irreal este bulevar de tintes turquesa, entre farolas prendidas e chíos de gaivotas, e o rumor afiado das follas das palmeiras. Pasan adolescentes falando en maltés. De noite a lúa filtrarase na copa de viño branco, entre o acaneo das barcas de ollos pintados. Os vellos sorrín con malicia e lévase o po sobre os últimos residuos de calor. Ole a gasolina, pero nunca, nunca nos atoparán. Somos os prófugos do capitalismo. Esta estampa é casi un pequeno relato. Titúlase Unha temporada. O aire cargouse de humidade. Alguén pregunta se recollemos a roupa antes de que estoupe a treboada, e logo amence. Ás veces na penumbra móvense corpos por entre as follas. Estamos quietos. Hai quen bebe mirando ausente pola fiestra, outros repasan fotos. O día instálase e aparece o bosque. O bosque que nos separa dos nosos lugares de orixe. É difícil explicar esta historia. Por que estamos aquí? Ninguén sabe quen chegou primeiro. Sentimos un amor nidio, sabendo que ninguén pertence a ninguén. Paseamos polo bosque, penduramos a roupa a secar. Despois de tanto tempo empezamos a sentir que os rostros se volven familiares. Posiblemente un día abrolle unha historia de amor. Isto non é un programa de televisión. Ninguén nos mira. Só nós vemos a mesquindade e o valor. A repulsión convive co desexo, as conversas rabuñan o tempo, e de novo cae a noite sobre o parque e agardamos o mencer. Alguén terá que dar permiso para marchar. Será algún día, e cando iso suceda mirarémonos con tristeza. E alguén preguntará:.